Benvidos a Todo Mal, o programa que abre a nevera. Di, non hai nada. Pecha e volve a abrir para ver se hai algo que lle guste. Está perfecto, non? Cabeceira. Todo mal, vai a vida polo carallo arriba. Vou a escoitar a dous subnormais falar de paridas. Todo mal, non para de chover en Galicia. Todo mal, quero me matar. Todo mal. Que tal, Marcos? Estás... Máis pequeno que ti. Home, porque hai que facer como Sarkozy, poñer cousas debaixo para que che levanten. Eu poño cousas no cu. Cousas... A ver. Cojins. Chamarlle así os teus amantes. Teño un señor aquí a 4 patas e sento-me en riba del, sabes? Estaría ben. Estaba, cando dixeches de poñer cousas debaixo para levantar, estaba pensando un montón de chistes políticos, pero aquí... No. Aquí chistes políticos mellor non. Pasou xa a fonía? Sí, podes... pero collín outra. Colleches outra fonía? Collín outra fonía. Cal? Romafonía. Un ron que sale agora, buenísimo. Queres deleitarnos ca túa voz para demostrar que xa estás ben? Eu non deleito, María. Que me acabo de ver aí na pantalla, que temos para vernos, porque ti se botar máis de 5 minutos sin mirarte, paste moi triste. No, eu non é que non queira, o sea, eu non é por verme a min, é que se teño que mirar para ti hora e media ou 2 horas, como estamos aquí casi sempre gravando. Se estás máis de 5 minutos sin mirarte a ti mesma, gomitas. Tes o mal de Cristiano Ronaldo. Eso sí, eso pode ser. ser. Que a tu habitación chamanlle la casa de los espejos. Falando de la casa de los espejos, sabes que unha vez fun na Pascua de Padrón a unha cousa que é la casa de los espejos todo o contrario, porque era todo cristal transparente. E é unha puta mierda. É un labirinto que é todo cristales transparentes. A gracia está en que tens que encontrar por onde salir, pero chocas con cristales transparentes. Isto foi na Pascua? Foi na Pascua. Non te meterías borracho no escaparate dunha tienda? E estabas batendo contra o escaparate como a gorrións. Vai, non se dá, non lido, vai, un labirinto dos espejos. Pois pode ser, porque só veo un ano, non o vi nunca máis. É que esa atracción creo que non existe. Está patrocinado por el Viño Avión. Conoces Viño Avión? Sí. Está buenísimo. Pero conto yo aos nosos espectadores. Aos espectadores. É como defino o Viño Avión. O Viño Avión é un viño barato que sabe ben e que emborracha moitísimo. Esa é a definición, non? É o mellor viño do mundo. É o mellor puto viño do mundo, é super dulce. E pica chalenjo, tenche que empastar o día seguinte do dulce que é. Ese é o máis rico. É buenísimo. Os dentistas patrocinan todos. Cando te emborrachas con cousas dulces que despois estás falando, empezas a checar membrillo, pero sabías porque esa cantidad de azúcar que leva todo. Prohibiron o Viño Avión. Non sei. Porque, a ver, o Viño Avión é moi de estar sin etiquetar. Bueno, a veces non se prohíbe, pasa que se complica máis con Sagilo. Pero eso non o poden prohibir. Non sei, é verdade. O truco, recordade isto sempre, se o calimocho está un pouco... botarlle un par de cucharadas de azúcar. Joder, é o que te faltaba. Pois quería dicir que non me deixaches. Vou acabar o meu café das 7 da tarde, que senón non me dá bien a ansiedade. E te que chamas o taquicardia. Taquicardias. Chega o cheiro aquí. Chamo yo taquicardias. Pode ser un café moi cargado ou ver fotos de Más Iglesias desnudo. Calquera das dúas cousas da taquicardias. Que estaba dicindo? Se me deja usted la señora protagonista, es un afán de protagonismo que non é ni normal. Oye, como se chama este programa? Todo mal. Todo mal? Sí. Bueno, pois eso. Que? Que algún día levará o meu nombre. Pode ser que esteas sí. a parte moi borracha de cansancio. Estou moi borracha de cansancio, sí, traballei moito. Sabedes o que é a borrachera de cansancio, non? Sí, a borrachera de cansancio como a borrachera de empacho. É super jodida, porque estás empachado e dache moito a risa e estás cansado e estás sorno. E a mí tamén pasaba a borrachera de empacho, sí. Sí? De comer moito. Ai, nunca me pasou Sí, a eso. mí sí. Verdad que sí? Sí. A min de empacho o único que me dá é má gana de comer. Nunca che dices? pasou eso? Non, Eu a carai. veces empacho tanto que quero comer máis. E teño a comida, noto aquí a punto de vomitar e pensando, ai, un biscoito agora como lle entrar. Bueno, que dicir, que tes chándal? Que eu antes, cando poñía un chándal dun equipo de fútbol,
víame no espello e dixía, hostia, ainda parecía que podría ser un xogador, non? En plan, pode ser, porque aparte os xogadores de fútbol non son como os de baloncesto que son altos, son personas normales e tal. Sí, de feito, incluso mal. Quero che dicir, aos xogadores de fútbol normalmente xa fallen os cartos. Que se lle quitas toda a porquería que teñen en riba de relós a roupa e todo eso, están feitos un puto asco e poden ser, vamos. Acabas de decir que para que un home sea atractivo falle falta un reloj. Acabas de decir eso, sí. A mellor sin querer acabas de decir quitaría o reloj e non vale para nada. Ora, ponlle o seu relojito, o seu Casio este que tiña para cambiar a televisión. Que televisión? Había uns Casio que cambiaban a televisión. Non me jodes. Sí, e acordo que na escola tiña un e a profesora puxenos unha película e o tipo daballe para atrás. Que dices? Hostia. A conticha de cultura ou de cultura clásica? No. Cultura clásica xa eras maior, No instituto tiñamos cultura clásica, a mí encantaba esa asignatura. E sempre nos puñan películas. Ah, pues mira porque che gustaba. No, a mí gustábame de verdad, pero aparte puñanos películas, e vían as películas de Hércules e así. E entonces a profesora traía a película, puñía, sabes, puñía a película. Sí, puñía a película, sei que puñer unha película. Que a veces traía e marchaba. Vale. E entonces eu daba para atrás e vimos a mesma película durante 2 meses. Porque só había a nosa clase, entonces ela sabía que película estaba ou onde quedamos, estaba a película. Entonces ela puñía a película, marchaba e eu daba para atrás. Non sospechaba. E todos, esta película está buenísima. Xa sabemos quen era o tonto da clase. Bueno, o chándal, que? Como que xa, tú eran mal listo de todos. Sí, o Todos delegado. aplaudían as miñas hazañas. Decían, tú, el que non sabemos como se llama, bien. Que antes perdía un xogador de fútbol. Cando Como que poñías chándal. Poñía un chándal así pouco deportivo, pero xe dicíame, ostra, ainda parezco que malo para xogar e todo. E agora parezco o borracho do pueblo, a que os do equipo lle dan o chándal do equipo porque lle dá pena, e pues anda todo o ano co chándal do equipo. Agora parezco eso. E estou orgulloso. Pois é porque tes o chándal do Compostela, así e todo. Porque é un equipo de mis amores, como tantos outros. Eu vou a todos. Claro. Entre eles o Compostela. Pois moi ben, pues dicho que... Vale, pois sí. Queres te poñer de pé para enseñarlle aos chugritos como che quedou o chándal? No, por favor, nin o quero eu nin eles. Vale. De feito, estou así amarradinho á mesa para que non se vexa moito a barriga. É que tuve a precaución de comprar a roupa S. Unha talla S. Cando Eres como meu me pai. valía S. E de repente xa non me vale S, non sei por qué. Porque comes como un joli. Eres como meu pai que diz, que talla tes? SM, non sei o que M, non sei o que S, non sei que... Non sabes, é como descubrir, como, mira, levamos... Canto tempo se leva falando de SM e L? Pois meu pai ainda non sabe que L é grande. Acabas de preguntar canto tempo levamos falando da XRM. Digo, en serio. Eu creo que nunca foi un tema de falar, sabes? Tallas houbo sempre. Pero tallas, eso antes... Cantos anos de teu pai? 150. Eu nos meus tempos non había tallas. Viña a costureira, piñas e ela facía echa roupa. É que te cago en Dios. Tens que perdonar que me escupín un pouco. Que che quería dizer? Joder, pero antes sería de outro xeito, que sería por... o talla 38. Antes era máis así. Chegou a Mancito, que a Mancito é unha persona de mundo, e dixo, vamos a poñer a SM e L. Eu eso creo que se estudia en cultura clásica. Sí, efectivamente, as tallas. Os romanos, por exemplo, utilizaban 4, 5, 6 en números romanos, claro, de talla. Os egipcios utilizaban latijazos. Dependendo da tua talla. Porque dependendo dos latijazos que che dean, encheche a espalda ou non. Claro. Tes unha espalda de 7 latijazos. Ten toda a lógica. Os griegos, por exemplo, como usaban túnica, non iban con talla. Enganchaban a cortina, tiraban por riba. É verdad. Mira, queresme contar algo ou non? Que parezco un drogadito. Que vergüenza. Mira, parezco un drogadito gordo, que é o peor tipo de drogadito. Bueno, parece como a Maradona. É o único drogadito gordo que conozco. Mira unha cousa. Decía JJ Vaquero, para a cocaína que consume Maradona, que gordo está, que está facendo con el bocadillo, que está facendo con fariña bocadillos. Pois vouche contar. Esta semana Que? fun a Ourense. A que? Por mí. Ai, tes traballo. Non me vamos a falar de cousas bonitas. É verdad. Saliches nunha para meterte noutra. Sí. Xa tes traballo, que tal? Hai posibilidade de que lle regale un coche a un gallego. Ti? Sí. Bueno, eu. O programa. Pero eu, que es? Ao final son eu. Home,
Non. Sí, home, se traballas ali é como se foras ti. Vancho quitar do sueldo, porque vale o coche. Me parece que sí. Por lo que vi na nómina, creo que me está quitando a mí, sí. Bueno, entonces xa empezaste a traballar e por eso vas a Ourense. Sí. Que ben, Se Que vedes maravilla. a Telejaita en Ourense, sabedes que é porque está traballando. Sí, e se vedes Ou porque se perdeu no polígono. Tamén pode San ser. Cibrao das Viñas. Moito sabes de Ourense. Ostras, son un experto. Joder. Polígono tecnológico. Que está ali a NASA. Sí, Tecnológico. a NASA de Ourense, que son alambiques de caña, potes de caña e cosas desas. Que a tipa do GPS di Pol industrial. E eu era, hostia, hai un aldea que se chama Pol. Non me parece, bueno, Pol. E era claro, polígono industrial. Mira, comestes en Ourense? Sí, moi Claro, rico. é que para conocer un sitio como Dios manda, tens que comer. E as Comestes. putas. Comestes. Comestes en Ourense. Comín en Ourense, sí. Entonces que xa- quieres? Por que te estás poniendo agresiva? Ai, che quedado o DNI de Ourense, xa, non? Home, eu Como espero... Tupuria. Tu puria madre. Bueno, este que dá puñetazos. E patadas, e agarra, e de todo. Bueno, pois ese. Hai que falar de Topuria un día. Un día falamos de Tupuria, pero Tupuria, sabes quen é? O que Sí, ganou home, sí. o campeón este de... Que foi a Casa Blanca e dixo ya Pedro Sánchez. No, eso quería contarlo eu, pero estaba perdón. contando fatal. Vale, perdón. Tupuria, quen Sí. é? Campeón de que? Campeón de mia. Non creo que sean tantas semis. Pero bueno, campeón así moi De fostearse. E foi anda Pedrito Sánchez, anda Perro Sánchez, e dixo, dame o DNI español, me cago en Dios. Sí. E Perrito dixo, che, vou cho dar, se non me quedou outra. Non sabes a historia de verdade. Foi así. Sí, pero Pedro Sánchez colleu por unha orella e dixo, vou cho dar porque quero eu. E o outro baixou a cabeza. Cuidado, que aquí, hostia, se me mordar todos. É porque falábamos de Tupuria. Non sei, pero... Porque lle van dar o DNI español e ti van cho dar o DNI de Ourense. Ou- Vai che vir Jacome a darcho. Ai, pois gustaríame moito conocer a Jacome. Pero se me das a licencia de pesca en río, cundo me sai? Que decir, porque a Ourense pode ir igual, Sí, que non teña carné. sí. Ou hai bares especiales. ¡Ah! A mellor... Ao mellor pañenche o viño en Cunca, se tes o DNI de Ourense. Ai, entonces lo quiero. Ou podes ir ás termas gratis. Ah, No, gratis igual. Gratis son gratis algúns. ni puta idea. Eu sempre que fun sempre me pagaron. Solo fun un día, o viernes pregunto. Pois eso, que fun a Ourense e a tope. Non sei por que falamos destas Porque cousas tes que non traballo. importa a ninguén. No, as chocolizas, joder, iba a ser triste. Se che ven en chándal e sin traballo pensan que estás por aí pedindo para comer. Entón hai que dicir, E a mellor mira, dábanme no, cartos. hai que explicar, traballo xa ten, o que pasa que vai en chándal porque é tonto. Hai que explicar todo á xente. É verdade, vou porque- enchandar por tonto. Vai en chándal por tonto e por vago. Sí. Porque ben non che queda É ademais. verdade, é que sabes que pasa? Que Por guapo non é. Non, por guapo. Por guapo non é. E cómodo, chándal- cómodo tampouco estás que estás aguantando respiración muchísimo. Cómodo estaría se fora a miña talla. Iso aí foi problema da tontería. Era bonito eso. Eu conocí unha vez unha persona que se levaba unha talla M, compraba unha XL porque dicía, é máis tela por menos cartos. O sea, por o mesmo precio. É verdad? Un chaquetón que vale 50 euros vale igual unha S que unha XL. El trae máis tela. Iso é importante. E facía eso esa persona. A cantidad, hai que ir a cantidad. Entonces, había unha persona que facía así. Pareceme Pareceme moi, bueno, unha idea. non me parece ni ben ni mal, é unha idea que deixo aí para cada queira. Mira unha cousa. É que se me deixas falar. Vas falar de Ourense? No, que tampouco teña que falar, só fun ao polígono. Vale. Pero me gustou porque fun o ano pasado e emborracheime. E eu dos sitios nos que me emborracho. É verdad, foches comigo, acordaste? Sí, fomos xuntos porque fomos ao mestre Mateo. Ostras, é verdad. Que nos falamos dicindo mentiras. Fomos ao mestre Mateo dicindo somos prensa. E dixeron, de que, do viño? Pois eu sei que estamos quedando sin ele. O danos a acreditación de prensa, daronola moi amablemente. Non la deron. E nós somos prensa prácticamente. Eu Non sempre fago te acordas? investigación. Claro, porque tuve que ir a falar eu con ela. Que nos dixo, somos de preso tal, e nos dixo a tipa, non me quedan acreditacións, pero andade por aí sin armar lío. Como rollo, sei que vos estades colando, pero non me rompe la cabeza e fuera. Foi verdad. Sí, ti estabas falando de con xente. É verdad. Nos colamos. Bueno, non pasa nada. Non nos votaron. Este ano ao mellor non nos colamos, porque como nos presentamos, ao mellor verdad? podemos ir. Ao mellor non nos tergicolarse. botan a patadas. Non nos botaron a patadas, No, pero bueno. Fumos el alma de la fiesta.
No, mentira. Mentira, Estábamos completamente. nunha esquina emborrachándonos como puercos. Mira unha cousa. Vomitastes agora? Quen vomitou? Non sei, ti como sempre dis que cando sales vomitas? No, casi. Ah, sí? Sí. Soliches unha vez así vomitar. É logo. Chócala! Pero, joite, non no. che conocía esa... Chócala! Non quero chocar Por porque qué? quero dar explicación. Eu non vomito de borracho, eu vomito porque me senta mal no estómago. Te lo juro por Dios. Ti que... No, que crees, por que crees que vomitar o resto da xente? Por descontrol. Porque E eu é porque son sensible de estómago. Porque se senta mal do estómago, bótalo Son fora. sensible. Que pensas que aquí os demais din ai, que bien me lo pasei, cuántos cubatas me tomé, ahora voy a vomitar un poquito. E despois, no, senteste mal, revolvese todo e bótalo fora. No, que son sensible de estómago. Pero hai E eu xente son que- sensible de collón, se me das unha patada... Pero que hai dóeme. xente que vomita, gusta moito dicir vomita. Hai xente que vomita. Justa che, equivocaste, bueno. No, pero gustame máis. E ten que ir para a cama. E eu non. Eu sento-me mal, podo vomitar e ala, venga, vámonos. Jiji, jaja. Eu tiña un amigo que o facía, pero tomaba 12 cubatas e iba fora e facía... E voy a volver a entrar. Eu non, si, no. Este era un máquina. Eu non. Que che quería dicir? Que quería falar eu. A ver, acaba, que pesado eres, macho. A ver, acaba. Mais se me interrumpir máis. No, vou calar, vou acabar o meu café. Veña, dalle. Tes Entón- o que me queda de café para acabar. Na vosa casa xa vos quedará pouco café, non? Por que? Como estabades bebendo as sobras do Prestige. Me cago en Dios. Ese café cheira que petrena. Cas borras dese café as faltas as carreteras. Ou maquíllome. Non tes tanta cantidad. Veña, de café. dalle. Estánme mandando email, que por si lle pasa así a algunha xente máis, un montón de anuncios de Viagra. Como? Un email, sabes o que é email? Sí, pero por Está email. mandando un montón de anuncios de Viagra, de compre Viagra aquí usted, necesita Viagra, aquí tiene. A min Viagra... Os anuncios raros salen en YouTube. Rollo, alístate en las juventudes de la religión. ¿Cómo se llama? Nuevas juventudes cristianas. A mí salme ese anuncio. Sí, De que me anote para creer en Dios. non che parece raro que a ti che... Que a ti que Creo eres... que contei un día. Que eres unha golfa. Che mandan cousas de religión e a min que non follo nada con de follar. A ver se temos intercambiados os... Pero tamén me mandan anuncios de Clear Blue. De saber se estás preñada. Ah, mandan chus pero non se escoitas polo que vexo que non sabes como se... Como se chama? Predictor. Predictor. Eu tuve un can que se chamaba Constrictor. É parecido, Predictor. Constrictor. Constrictor. Como a boa Constrictor. É o peor nombre de can que hai en mi puta Pero vida. chamábamos de Constru. Ainda peor, pero chamarlle albañil. Vale, e con isto Que xa... pon un nombre na tú que tendes un primo esquizofrénico. Mi irmán. Ah, sí, ahora entiendo muchas cosas. O caso é que me mandan un montón de anuncios de Viagra, pero a dolor. Non é unha cousa desto que che mandan un anuncio de Svetlana quiere venir de Rusia e tal unha vez cada Mira 20 unha anos. cousa. E non será un amigo que che está por joder. No. É oficial de Viagra.com. Non é estafa. Home, estafa. Claro. Algo de estafa ten que ser porque está prohibido que che manden comprar Viagra, a non ser que vayas a la... Non me mandan comprar, compro si quero. Non me está poniendo compra Viagra, hijo de puta. No, le mandan anuncios de Viagra, pero unha animalada. Pero pa que? Se non se pode comprar, tens que ir a la web oscura, a la deep web. Pois a min a web oscura, polo que queres, ven á miña casa. É como que o que che ven dos porros che timbre. Ou faga un grupo de WhatsApp. E che di, vente que estou aquí. Ai, estaba ben. Bueno, pois é que me mandan un montón de anuncios de Viagra. E eu quero dicirlle al señor Viagra, vostede pensa que eu necesito estar máis empalmado? O sea, eu xa estou empalmado. É dicir, na miña casa estamos colgando as chaquetas aí. Por suerte, como é moi pequeniña, podemos usar a presilla esta. Rebequitas. No, sabes que as chaquetas traen aquí un Ai, fío sí. para colgar, podemos colgar así. Quedou moi ben, miña nai está contenta. Non se arruga. Agradecese que non se arrugue. Non hai que Ah, a chaqueta dis. A chaqueta. Sí, que non se no, cando está empalmada non se me arruga. É pequena, pero é furiosa. Pero matona. Como dicía o fillo de Berto. Que lle dicía, que empalmouse un día, foi onde Berto e dille, papá, tengo el pene furioso. Parece unha mellor definición da historia. Tengo el pene furioso. Pois eu xa teño o pene furioso. Quer dir, o meu pene xa ten gana de acción. O que necesito é acción, non Viagra. Non necesito máis empalme.
acción tamén tes. Contigo mesmo, pero tes. Pero esa non chiquita, o empalme. No. Eso é como a comer peixe. Ás 2 horas estás fame outra vez. É verdade, sí, é tal cual. Entonces, eu o pene eléctrico xa teño. É dicir, eu O sea, Viagra, no, terían que mandarche anuncios de personas que quixeran ter sexo contigo. que é moi difícil de atopar, a mí por eso Estaría ben. non se está Estaría mandando. ben. Claro. Oye, mira, esta persona quere tener sexo con usted. Claro, é que antes había uns anuncios que che poñían María José do Outeiro busca acción. É verdad. Claro, E e dicía, mira- ai, que casualidade que somos 200 veciños e non a conozco. Claro, digo, conozco a toda a xente do Outeiro. E non conozco a esta rubia Esta Mari despamparante Carmen de... con unhas tetas como cabezas de jabalí, non me la controlo yo. E ti sabes que botei unha tarde timbrando pola aldea, en plan, oye, viva aquí, tal, no, ca foto, imprimín a foto. E puxástela na porta da iglesia. É onde se ven as cousas. Sí, pero, joder, unha cura, para sus asuntos personales. Eu sempre, cando pasaba iso, dixi, operaríase Mari Carmen. Sabes? Uma Sí. muller, imagínate unha veciña que se opera. Claro, iban desconocida. E ven aí, Eso estaría ben. eu non creo que con 87 anos lle dé ás miñas veciñas por operarse. Non creo tampouco. Pois eso, que Entón, que queres eu facer? necesito que me deixen de mandar, porque eu son como o electricista. Eu en Palme xa teño. Eu agora o que necesito é un contrincante. É dicir, eu estou xogando ao tenis e teño a pelota, a raqueta, o campo, a mí fai falta a persona do outro lado. Sabes que vi un comentario en YouTube que era unha rapaza que dicía: non me creo que este chaval non folle, será porque non quere ou é moi exquisito. Dixo que eras moi exquisito, que moi tiquismiquis, que non che valía cualquiera. Puxo unha chica en YouTube. Sí, claro, puxo en YouTube. Ala, onde queres que che poña no DNI? Que veña a casa e... Aló? Pois, bueno, que facemos logo con eso? Pois que eso estaba explicando, que non me deixas. Que eu teño o... Eu estou no partido de tenis. Eu necesito o contrincante. Necesito que cando eu faga... do outra vez fagan... Porque estou facendo... E depois hai que limpiar. Non hai... E contra a parede, ademais. Mira que boa metáfora, o ténis con... Temos o gotelé ahora na casa. Dixo miña nai, nós cando puxemos o gotelé. Eso, que por favor, señor... Viagra. Como se chamará? Daniel Viagra. Daniel Viagra. Eu creo que é Viagra de nombre. Ah, sí. Viagra González. Claro. É un nome, parece un nombre dun xogador de fútbol argentino. Viagrita González. Non me manden máis anuncios porque eu ganas de foder xa teño. E eu empalmarme xa me empalmo. Eu que necesito é unha hembra. Ou un varón moi atractivo. Eu poño aí. Non hai que poñer cancelas ao amor. Non falamos de amor, eu quero follar. Xa o amor é moita complicación, sabes? Sí, no. É como cando... Aí non te metes. Sabes cando non sabes conducir un Vespino e queren que aprendas a conducir un coche de marchas. Estou co Vespino aínda complicado aquí, non me metas máis, non me metas en follón. Bueno. Entonces, por qué? Porque mandarme a mí en Viagra é como se o... Sabes, o hidroavión que apaga os incendios. Sí. En vez de auga, botar a gasolina. Non hai necesidade, xa está, xa hai calor, xa hai lume. É como se lle deras porros a Melendi. Xa el ten, sabes, dalle palmeras de chocolate. Eso, si que xa vais a dar uso. A verdade é que se non é joder parece. É como se a un fulano sin dentes lle mandas turrón do duro. Como non meta polo cu, que fai? Pois eu que Viagra igual. Literal, ademais. Pois mira, igual te sintes identificado, porque non sei se estás posto no caso Antonio Tejado. Tejado? Antonio Tejado. Tejada? Tejado. Antonio Tejado. Antonio Tejado. Te explico. Tejado é un apodo. No, é apellido. Ah, ben gracioso. Antonio Tejado. María del Monte. Salta la rana, olio... Sabes cal é? Salta Perdona. la rana. Que? Canción de María del Monte, non é esa? Loco, cal é? Non é salta la rana. É salta la rana, joder. A beira do camiño yo te gusté. Que? Non é esa canción? Alabaré, alabaré. No, Ah. a la beira del camiño. Eu creo que é salta Al la rana. lado del camino, non sei que é. María del Monte. A que vai a lugar? Porque non ten onde caerse morta. Bueno, ten os seus fans. Non tiña que decir a mí. María del Monte. Sí, María del Monte. Que din que se liou con Pantoja, presuntamente. Bueno, esta outra. Eso é Esta incesto, porque son a mesma persona. Sería masturbarse, como moito. Hostia, María del Monte e a Pantoja son prácticamente lo mismo. Sí, sí, é verdad. Solo que unha tuvo a precaución de non ter fillos. Que por iso lle agradecemos a María del Monte. Mira unha cousa. María del Monte, sabemos quen é. Vale.
Pois entraron a roubar na casa. E descubreuse que o que organizou ese roubo foi o seu sobriño Antonio Tejado. Vale, hasta aquí Que todo... feo. Pero sabes que pasa? Estas cousas así tan feas, tan rocambolescas dos famosos, que sempre dis, Dios, que rocambolesco, que tal? Eu sempre conozco un caso das aldeas de por aí No, que sí. tamén pasou. Que van os sobriños a roubar os vellos. Sí. Sobriños, retos... Había unha todo. noticia aí atrás, que creo que fora en Galicia, que un tipo, para entrar a roubar a seu tío, algo así, puxera voz de ruso por teléfono, unha movida así. Por teléfono non hai ali tamén. Que foron a roubar, en plan... Con pasamontañas e... Antonio, bueno, non sei, puña... Como fala en ruso? Como é o acento ruso? Ramón, dame todo tu dinero. Si non me das todo tu dinero te voy a matar. Que pasa? Que el, o que lle foi a roubar, parece ser que lle dixo, Ramón, dame os cartos todos. Non hai un ruso falando en gallego. Foi como, para un momento. O mellor en vez de Ramón chamolle, tío. Tío, dame un carto. E levas os chanelitos que che comprei en Reyes. Joder, onde vas? A Pois- escopeta é a miña. Escoite mogos. Sí. Pois, foron a O policía... sobrinho rouboulle a María del Monte. Pois a policía foi á casa de Antonio Tejado a arrestalo. Hola. Sí, e sabes como estaba Antonio Tejado? Vou dicir a noticia, si me sale, si son capaz, vou dicir a noticia literal. Antonio Tejado, cando o detiveron, estaba autocomplaciéndose con un móvil en cada mano. Eso é imposible. Eso foi verdad. Chegalle ca boca logo. Estaba autocomplaciéndose cando chegou a policía cas escopetas pola porta e el cargou a escopeta tamén. E en cada man tiña un teléfono móvil. Se ve que estaba a 2 líneas, a 2 bandas e autocomplaciéndose. A mí las cuentas non me dan. Que opinas desto como experto ti? Ah, tiña os dos móviles en vibración. E a mellor estaba facendo... Ah, ves? É que eu sabía que había que preguntarle a un experto. E aparte estas antideslizantes teñen moi bo tacto. Ves? Eu sabía que... eu sabía que preguntarle a ti... un momento, autosatisfacéndose. Autosatisfacéndose. Por exemplo, eu cando me como un bollicao tamén me autosatisfago. Ah, creo que non vai por aí a cousa. A mellor estaba chateando cas súas tías. Estás ben, tía? Que entereime... Claro, entereime que che estaba a roubar porque fun eu. Túveme que enterar. Comendo un bullicao. E ao mellor estaba lle mandando mensajes. Estábase masturbando. Esa palabra é moi fuerte. Eu prefiro dicir pajeándose. Facéndose a pera. Vale. Outro día temos que facer as de masturbarse. Vale, pero aí deixo-te a ti que é o teu terreno. Que? Bueno, a ver. Aquí sonan as campanas e sempre o morto é o mismo, pero habería que falar un día dese tema. A ver, que? Antonio Tejado estaba así de auto. Que ver que che parece? Parece che posible que este autocomplaciéndose? Eu si chega, a mellor chegase ca boca a pirola. Diste que o mellor é yogi. Mira, meterse a yoga para poder facer eso. Pois. Ou, bueno. Ou, claro, non estamos contemplando a vía anal. Que? Claro, sí. Claro, si se bota para atrás e está... Pero a dous móviles, para que? Para facer pantalla partida e ter así... xa en plan, dias, vou con todo, non? Pero con todo, pono na televisión do salón. Sí. E faite unha paja e... A ver, roubou a súa tía e pillaron, listo, non? Non, a verdade que non. Antonio Tejado. E os policías como actuaron? Deixaron de acabar? Eu creo que na Convención de Ginebra ten que poñer que si colles a un preso e se estaba, esperas a que acabe, oye, cando ti esteas, limpiaste e nós estamos aquí na porta. Eu creo que sí, non? Non. A última voluntad antes de privarlo de libertad. Claro. Bueno, na cárcel, en principio, podes masturbar todo o que queiras. Xa, pero é máis frío. Poñerancho un límite. Non tes móvil. Non tes dous. Podo cambiar de tema xa. Bueno, veña, cambia. Mira, esta é unha cousa moi bonita. Podesme facer música de violín, bonita. Vale, xa está. Mandounos unha mensaxe un seguidor noso. Cambiache, sí, o idioma e o sexo a frase no momento, Un seguidor noso mandounos unha mensaxe que é un seguidor desde tempos inmemorables que xa non nos acordamos deles. Ojalá dixeras inmemorables querendo.
Verdad? Ojalá fora unha broma, Pois, desde fai moitísimo tempo é fan noso. É fan noso desde o vídeo do Reggaeton Beach Festival. Hai tanto, non Eu sei. agora vou empezar a preguntar. Conoces o vídeo do Reggaeton Beach Festival? No. Non fagas eso, que senón a xente vai nos ver e dame vergonza. É verdad que Porque é o noso primeiro vídeo. Sí. Dá vergonza. É que tu ven vendo que tu ibas vendo os... El primer vídeo de cada youtuber. Eran todos unha puta mierda. Como nos. Bueno. En comparación con ese estaban mejor. Escoítame, vou ler a mensaxe que nos mandou. Non fago outra cousa. Quero que fagades unha denuncia pública. Teño un neno recién nacido, onte, e no rexistro non me deixaron poñerlle Chicorito de nombre. Ojo! Tuve un fillo e o primeiro que fai ao día seguinte que é escribirlle a mamá. O sea, a mamá non sou mamá. Quero dicir, escribirme a min para contarme isto. Vou che dizer unha cousa. Pode parecer ilógico, pero eu que teño moitos conocidos que tuveron fillos, é moi normal, porque o home cando a muller ten fillos aburrese moitísimo, porque danlle libre no traballo, danlle baixa por paternidade. E como dixo un amigo meu, cando tuve o fillo, aburríme de xogar ao FIFA. En serio? E dixen, e cuidar a rapaza, mierda, porque a baixa por paternidade era peso. Bueno, creo que este rapaz non fai eso, porque a Chicorita non, e os nosos Chicoritas fan as cousas como hai que Por facelas. os chicoritas cambian pañales. Sí, non como o tonto do teu amigo. Tamén cambian pañales. Pero dalle tempo ao FIFA. Se cambiaran Si moitos outro- pañales non xogaba ao FIFA, que vou te dicir unha cousa. Estuvo o meu can con pañales porque se operou de que lle quitaron pedras do riñón e non me deu tempo a xogar ao FIFA. E foron 5 días. Eso é verdade, completamente. Porque eu gosto de xogar ao FIFA. E porque son madre soltera. E como a madre soltera, quen cuidou do can? Miña nai. Así me gusta, que digas todo. E mientras tú que hacías? Rascar a cona. Escoiten unha cousa. Mensaje. Quero que fagades unha denuncia pública. Teño un neno recién nacido onte e no rexistro non me deixan poñerlle de nombre Chicorita. Dicídelle a Rueda, a Marlasca e a ministra de Facenda que arraixen isto. Canto menos que Chicorita se convirta no nombre do ano. A ver que máis dixo. Isto é cousa da nai que dicía que vendo os programas era cando máis se movía o rapaz. Se era porque lle facía gracia ou porque quería dicir mamá, quítame esa puta mierda, solamente o rapaz o sabe. Habrá que esperar para preguntarlle. Habrá que esperar a ver se o rapaz ya era fan de todo mal ou se nos quere dar un puñetazo nos ollos. Teño moitas dudas con isto. Ao final o neno chamase Jorge, vale? E di o pai, está ben, pero bueno, non ten a forza que tería se se chamara Chicorita. A verdade que sí. Justo moito o pai dicindo, chamase Jorge. Está ben. A ver. Un pouco, pero bueno. No, Jorge é un nombre Ahora, con todas as de la lei. Jorge. Pero, a ver, eu quero dicir unha cousa. Se vades ao registro non vos deixen poñer Chicorito porque isto ímolo solucionar, vale? Sí, pero sí, ao mellor non é pa agora. Os que teñados os cativos ahora, en vez de chamarlle Chicorita, chamadelle Kevin Benigno, joder. Buah. Porque tamén é moi do todo mal. Pero é que non hai collóns a chamarlle así. Non, eu quero chamarlle Eu creo que a Chicorita. xente prefiere chamarlle Chicorita que Kevin Benigno. Eu creo que vayan todos a chamarlle Chicorita. E se non pode, pois pídelle o nombre que queirades e facedelle unha homenaje a vosos avós que sempre lles fai ilusión. Pero Chicorita, porque se non lle pas Chicorita non é. Chicorita, Agora eu Chicorita. creo que non lle deixaron poñer Chicorita por culpa do copyright. É que como é un Pokémon. E os japoneses para copyright son moi suyos. É verdad. Pois eu quero lle mandar un bico moi grande a Jorge e aos seus pais. Jorge Chicorita. Jorge Ti imagínate entrar na escola pasando lista. Manuel Pérez, Antonio Tejado. José Rodríguez, Chicorita. Buah, cae su puto estadio. É nombre de home ou de muller? É sin género, é género fluido, vale para todo. Chicorita. Pode chamar Chico, pode chamar Rita. Pode chamar Chicorita. Chicorita. No, Chicorita ni puxen Chicorita. É verdad. E é como está no Santoral. Chico. Sei non? Eu creo que San Chico. San Chico. San Chico tamén é un buen nombre para poñer aí. Ti vas, joder, que se hubiera un rapaz que se chamara Chicorita. Bueno, este chaval, este Jorge, Sí. é o noso fan 0001. É verdad. É dicir, é o... Hai que mandar un regalo ou algo.
Non nos vamos a meter en más gastos. Ai, que mandar un regalo. Que eu teño traballo desde fai pouco e de pouco dinero. As camisetas que temos son todas moi grandes, non hai talla bebé. Tiamos que haber Non hai de feito- 0 a 6 meses. Tíamos que haber feito un babi. Un body. Que? Como... Ai, no, babi era a de 3 metros sobre el cielo. Creo que te vas a decir así, No, xa un vivero, un babeiro. Dios, como temos os conocimientos podcativos, Non te confundas, Eu teño un fillo ahora mismo poño un arnés como os cans. Bueno, están seguir poñendo, non é ninguna tontería. Eu cuidei moitos nenos, Bueno. Aquí a única inexperta en el cuidado de las crianzas eres tú. Sí, pero moi experta en buscarlos. Que che dan un biberón e... sí que sabes como se usa. Pois Chicorita, fíxome moita ilusión. Verdad? Perdón, unha pena terrible porque agora nunca saberei se era broma. Sin embargo, a min dentro de 2 meses chegame un DNI no que pon Chicorita. Hostia. No, mira, pues a mí non me gustaría porque empezaría a plantearme moitas cousas. Diría, Dios, que estamos facendo? Non fixamos nada, non dixamos a xente poñede Chicorita, simplemente aquí o padre puxo o nome do padre. Non mirei como se chamaba. Porque a vez o padre se vai a chamar Guartortel. Somos Bueno, como os juegos de mesa de 0 a 99. Temos algún chicorita que ten máis de 40, pero o conocimiento é de como se tuviera unha semana de vida. Mandádernos tamén se tendes un Chicorita moi antiguo, podedenos mandar a súa edad. Hostia, A ver cal é o a ver Chicorita máis anciano. Claro, alguén que vexe o programa con seu vos ou así, non? A mellor existe, a mellor non. Estaría guai. Estaría guai. Vale, pois nada, vamos ca sección Sálvame Pexejo. Sálvame Pexejo dos famosos. Quero dicirxe unha cousa que vas flipar. Extrañame que flipeu contigo. A non ser que sea cambiei máis bragas. No, é sobre os chicoritas. Porque temos un Chicorita de 0 anos. Temos un chicorita que acaba de nacer e temos un chicorita, temos un seguidor que é famoso, que é futbolista, moi famoso. Un futbolista moi famoso. Un futbolista moi famoso é chicorita de todo mal. Futbolista famoso Chicorita. Claro. Douche pistas, a ver se adivina. No, esa sei a trampa. Que? Ten que ser gallego. Vouche dar pistas. Ou portugués. Eu douche pistas. Ai, que non segue Pepe. Para darnos unhas hostias. Vouche dar pistas e ti tens que adivinar. Fernando Couto. Non che din pistas ainda. Víctor Bahía. Non sei. Perdón. Vale, vas dar pistas. Veña, Vouche dame dar unha pista. pistas. Vale, futbolista. Xa estaba dicindo porque xa o dixeras. Pois dime, futbolista. Fernando Couto. Non sei quen é. Un portugués. É porque ten que ser portugués. É gallego. Que nos ente... Ai, Santi Comesaña. No, é... do Celta. Do Celta de Vigo. Hostia, estou pensando no porteiro, non me acordo o nombre. Ese non era o gato de Catoira. Para. O gato de O Catoira. gato de Catoira retirouse fai tempo. Por unha lesión, mandamos un saludo. Pois era bueno, e era veciño meu casi. Sí. Seguro que fostes a algunha festa e estabades os dous. Eu creo que sí. Sí. Acórdame deso. Sí, é verdade, non sei que máis dicir, pero sí, é verdade. A ver... Esta típica cosa que pasa en Galicia que che din tá aí non sei quen. E que fago? Que queres que faga? Tá aí o neto de Moncho da Cajadora. É como vale. Que fago eu? Vou ali onde e dixo lle que era buena, eu non sei. A ver, que? Do Celta. Do Celta. Gallego. Sí. Xa sei que é. Can? Xa sei que é. Can? Xa sei que é. É o capitán. Xa sei que é porque me leva seguindo o tempo a mí. É o capitán. Este non pode ser outro que o futbolista do mundo con mellor gusto en comedia que existe. Por que? Este tipo é un auténtico dios. Xa dixen outro que ten moi bo gusto en comedia, porque tamén... Porque tamén che seguía en Telegaita. Bueno, seguirme non, pero algún like travieso. O mellor que era me follar. Bueno. Diste que houve un futbolista, queres dicir o nombre? Sí, Santi Comesaña. Santi Comesaña seguía, dábache like en vídeos de Telegaita. Unha vez polo menos, sí. Queres dicir que a mellor estáche metendo ficha desto que a xente mete ficha e che dá like a unha publicación moi bella, en plan, ai, mira hasta onde cheguei. Sabes esa técnica? Sí. Pode ser. Fiástelo algunha vez? Ai, poden ser mujer de futbolista e deixeino pasar. Ai. Por non darte conta. Santi, si me estás viendo, te sigo amando. Te sigo en el Villarreal, te queda moi bien el amarillo. A ponga persona que fala gallego e fala bien castelán, é que son buenísimo. Ves por que iso que non follo? Ves por que non follo? Que me poño moi nervioso cando vejo a oportunidade. Non é polo Viagra. No. Claro.
Ah, mierda. Bueno, a ver. Sei quen é. Mira, vou dar datos e non vas ter ni puta idea. É lateral dereito. Puede ser. E se te digo extremo esquerdo tamén Puede ser. Ah. É de raza caucásica. A ver, eu no partido que voto non me meto. Eu aí non me meto. É un chico guapete, sí, con unas piernas moi De fornidas. eso sí que controlo. No, eso sí que y sí. Pode ser que nos siga o segundo capitán do Celta de Vigo, o grandísimo Kevin Vázquez. Correcto. Ah, lo sabía. Correcto. Buah, temos un chicorita top. Bueno, creo que temos máis, Bueno. O que pasa é que este foi esta semana que me saleu en prioridade. Porque cando a gente ten moitos seguidores ou ten o cheque azul, Ou xoga no puto Celta de Vigo. claro, e ponchele o Instagram prioridade, e diste, Dios, ganei 1000 euros co Instagram. No, perdinos. Pero sígueche un famoso. Se ti daste cuenta de que nos xegue o puto xugador do Celta de Vigo. Mañán vai de despedida de solteiro Iago Aspas e colle un resacón e non vai ao partido, Kevin Vázquez, capitán. É que para min... Estamos a unha resaca de que non xegue o capitán do Celta. Bueno, xa é capitán. É que eu prefiero a Kevin que a Iago. Can é Iago? Ah, Eu digo, non sei se tal Iago. Oh. Eu conozco a Kevin. eu conozco a Kevin. Kevin. Benigno. Ai, non, ese é outro. Todos os Kevin. Dios, somos o programa dos Kevin. Se te chamas Kevin... Este é o teu programa. Igual temos que cambiar de chicuritas e poñernos Kevins. Ai, non, que para o rapaz Jorge quedaría... Bueno, pero a mellor deixenlle que chamarse Kevin. Kevin? Claro. Non quero entrar aí. No. Non quero que haxa Kevin. Pero podemos facer outro programa que se chame A Casa dos Kevin. Cando teñamos outro programa. Porque todo mal non imos vender nunca. Nunca sempre jamás. Vai estar baixo na Antes hipoteca. queimo. É verdade. Sí. Vamos facer un programa de que 20 vexo. Poñía, te empezou a seguir a partir de tu último reel. E o último reel que subira nese momento foi no que falabas ti de regalar esperma. Ao mellor foi casualidade. Bueno, o mellor outra fichita. No, a que... ver se o meu target son xogadores galegos de primeira división. Home, ver, con esa roupa que te posen riba. O O raro é que lle gustaras as Kardashian. Bueno, sí. Eu prefiero que me siga Kevin Vázquez de non Kim Kardashian. Porque Kim Kardashian non a podo invitar a un chupito de caña. E a Kevin Vázquez O mellor sí, a baila. a jomito todo. Cañas a callo plástico pola boca. Porque está rellena de plástico. Sí. Kim Kardashian. Mira, Kim Possible, eso sí que era unha serie guapa. Queres dicir algo? Dices Kim Possible? Sí, non me gustaba Parece moito. esta Kim Possible un pouco. Si tiña o pelo negro, que dices? No, Kim Possible tiña o pelo naranja. Ah, como sí? ti. Pois un imposible, lá. Parece esta Kim Possible. Outro día vin que en Netflix botaban las 3 bellizas e fíxome moitísima ilusión. Creo que algo... De aí tu afición a los tríos. Claro. Por las 3 mellizas. Que daño fixeron. Que había 3 ratones tamén. 3 ratoncitos quieren escuchar. Eu vi a las 3 mellizas e xa non era tan pequeno. Mira, Ti tamén vías dibujos cando xa non deberías? home, pero que eu vin dibuxos onte. Quero dicir, sí, eu veixo sempre que podo en Neos Los Simpson e despois... Esos son debuxos. Bueno, en Netflix tamén vexo dibuxos sempre. Son debuxos para adultos. Eu falo de, eu que sei, había unha serie, pas que eu aí creo que era neno, había unha serie. A ver, eu É que creo que xa- vi dibuxos hasta os 16 anos. Había unha serie que era fútbol de animales. Buah, E xogaba África e África era o equipo campeón. Eso non E sería cantaba, Madagascar. África, seguro que Simba Junior mete un gol. E era unha serpiente, un león, hostia, un cocodrilo, era guapísima. Como lle Era chaman? non sei o nombre da serie. é como vixaxe fútbol... Eran futbolistas pero animales e iba como por continentes e era África era o equipo máis potente. Desa idea, dese concepto, unha parte Espera, gustame e outra non. A boca non che gusta. Gustame dos animales, o do fútbol parece un aburrimiento. Buah, era moi divertido. E sabes cal era a técnica secreta para ganar un partido? Eso quedou me grabado na miña mente para toda a miña puta vida. Estaban xogando contra uns e iban perdendo. E entonces non sabían que recurso tal, entonces que facían no descanso. Comeron cebola e botaban lento aos outros. E entonces outros, ai, mareábase. E sabes que ahora, como Kevin Vázquez é seguidor de Todo Mal, vai usar esta técnica. Oi, Kevin! Cando xogas contra o Atlético de Madrid, que son un pouco marrulleros,
Podes comer naranjas. E estar fuerte e lo mátalos a hostia. Podes comer cebola e botar yo no alento a, eu que sei, a Savich ou a José María Jiménez. Ou El Niño. Xa non xoga no Atlético de Madrid. O Niño Torres retirouse, Retirouse puxose cando? fuerte como ao vinagre, Que va? empezou a entrenar un equipo de fútbol, o sea, xa está noutra vida. E ti ainda estás aí con o Niño Torres. Ai, Dios mío. Todo recorda... E naceulle barba xa? Ou ainda non? No, pero ten canas nos pelos dos collóns. Ah, vale. Sabes o máis gracioso que fixo o Niño Torres en su vida? No. O anuncio de Pepsi. Ai, sí. Fue la 10ª Pepsi. Sí, mira. Kevin Vázquez, desde aquí, un abrazo fortísimo. Queremosche moito, gracias. Valoramos igual a todos os chicoritas, pero entendedes que nos faga ilusión que unha persona que tiene muchísimo dinero. A ver, xoga no Celta, muchísimo. Muchísimo dinero. Mais que a ti, sí. Muchísimo dinero. Si mandas o currículo a Kevin Vázquez. Non era mala. Vaite traballar. E escribo os chistes para a rueda de prensa. E el... Falando de futbolistas, actualización do Beckham Gallego. No, para. O Beckham Gallego a Kevin Vázquez. No. Fálame do Beckham que se quere facer Gallego. O Beckham que se quere facer Gallego. Recordemos o Beckham das pitas. O Beckham Jaliñeiro. O Beckham de Vitoria. O Beckham que lle regalaron unha revista de Jaliños. Bueno, Beckham. Curdeus a Beckham. Beckham o que arruinou os Galácticos. Que dices? Non digas iso, non é verdade. Non é verdade. Futbolísticamente é mi teoría. Non é verdade. Para votar a Claude Makelele, que era a auténtica ancla, porque tiña un pilolón. A auténtica ancla do Real Madrid. Bon, mira, non sei de que estás falando, pero é mentira iso. Chavales, se alguén recorda os Galácticos, puñede... Kevin! Ti que Eu acordome dos Galácticos. Ti que te vas a acordar? Tío, os Galácticos é como lle chamaban a pandilla que andabas ti cando era nova. Aí vamos, Galácticos! Beckham, Raúl, Zidane, Moi ben. Casillas. Moi ben. Son os dixeches aos guapos. Non, por lo que fuera. Non se acordou Ronaldo, por lo que fuera. Non. Podo falar? Pode ser. Beckham, David Beckham. David Beckham. Xa sabedes que ahora anda querendo facerse galego, que comprou Porque pitas. non lle chegaba con ser guapo. Ahora tamén quere ser gallego. Quere telo todo. Quere chico. ter todo. A ver se me quere enamorar. Mira unha cousa, ten moitos tatuajes. Tatuarase unha pita. Ai. A final tatuarase unha galiña. Pedimoslle. Beckham, que non o notas, porque ese é caprichería pura. Diría, Beckham, eu son Vitoria. E díjolle, faite un tatuaje co meu nombre. E dime que non, aí te quedas. Porque non nota. Non, que non sabes nin o que tes. E non te, hai partes que non te ves. No. Terías que ir a buscar ao Tanto espello. che dá ter unha pita. Como a pirola. Tal cual. Entonces, bueno, Sería o moi caso, gracioso, todos os futbolistas con un león tatuado na espalda e este con unha jaliña aí. A ver se me compra Beckham de pita. Estaría guai que che comprara para ter telido jaliñeiro. El ten os cartos suficientes para ter a personas de pitas. E eu vou ao super, compro huevos e poños ali e el pensa que... É total, porque faz na casa tamén está sentado encima nun ovo. Ora carallo. Mira. Estou sentado encima de dous moito tempo. E non sale nada de aí. Bueno, ás veces salen cousas. Mira, a ver, déixeme falar isto. Perdón. Beckham, David Beckham fixo filloas. Ostra. Filloas! Porque resulta que Victoria rompeu unha perna. No! E estaba na cama. Ai, Vicky. E que fixo David Beckham? Fixo e filloas e levoulles á cama. Ti dime! Que pouco gallego. Aí Beckham notas as costuras. Falta o principal. E a muller rompeu unha perna que se busca la vida. Eu vou pobar. E tricle. Esa é a Galicia que eu me criei. Se Galicia cambiou... Pero David Beckham vai vir aquí de presidente da Xunta e vai cambiar Galicia e vai traer as costumbres con cousas bonitas e con amor. Beckham o que non ten que ir traballar. E así cuido eu tamén das pernas rotas. Quería ver eu a Beckham na finza 12 horas ao día. A ver se depois andaba con melindres. Pois total, que Beckham fixo fillos. Fixolle fillos a Vicky. Si, e non sei se recordas que ti dixeste, creo, no programa anterior, agora se compra vacas e planta trigo e fai fillos, dixéstelo. Sí, é verdad que eu dixo. Pois fixo. A ver se vai ser segurita David Beckham. Kevin Vázquez, David Beckham, imos ter un equipazo. Imos ir a veteranos.
Pois eso, que nada, que moi ben, o David Beckham, de feito, ahora é o noso dios, temos que imprimir unha foto dele. Hai que votar a Shakira No, Shakira xa foi fuera, eu agora só sigo a David Beckham. e seguimos a David Beckham. Que Shakira, oye, eu a tope, pero hai que facer outras cousas. Sí, porque taco de Piqué era tonto, xa o sabíamos de antes. E Hostia. ti non tiñas a venda nos ollos. Tráenos novedades. Claro, por Beckham, que se te estás volviendo gallego, pues compra un chimpín. Ti imagínate que todo o que vas dicindo Eu vai facendo. Pues sería un paso que podría facer, comprar un chimpín. comprar un chimpín. É o que lle toca falta, as joder. fitas. Seguimos falando de futbolistas e resulta que en Tailandia, cuidado, en Tailandia. Porque dixas Tailandia, cuidado, sigue sendo un mío. No, porque para que flipes que sei onde está Tailandia. Home, eu fliparía que sepas onde está Cortegada de baños. Ou baños de Molga. Pero en Tailandia. Pois hai unha estafa en Tailandia donde suplantan a identidade de Xabi Alonso. Ah, es verdad. E di, a estafa di, voy a entrenar al Liverpool, pero me falta dinero. Entonces a xente dalle cartos para que ese supuesto Xabi Alonso poida ir entrenar ao Liverpool. Que che parece? Que non sabes dicir Liverpool. Liverpool? Polo aparato. Sí, polo aparato. E cando che chegou a carta da Hacienda dixaxe, non sei facer a declaración polo aparato. E cando che pillan a 150 no coche dis polo aparato. Cando me pillan que non estou traballando na oficina, digo, Polo polo aparato. Cando te pillan con dor na cama, cando quedares de estar como de polo aparato. Eso non é polo aparato. Polo aparato reproductor. Que lo tienes moi ansioso. Teu é como come cocos. Pois mira, Pero biches, a estafa era buenísima, porque eu isto vino. sí. Era, chegábache un mensaje de Instagram ca foto de Xabi Alonso e poñía Xabi Alonso en tailandés. Aí foron, oye, estafadores pero listos. Cuidado. E onde poñía allí, hola, soy Xabi Alonso, quero ir a entrenar ao Liverpool, pero faltame cartos para o billete. Que a súa foto, a estafa estaba moi ben pensada. Entonces ti, eres tailandés e chegaches, se eres fan do Liverpool, dis, porque Xabi Alonso está entrenando moi ben. Descubreuse como un entrenador top. Moi ben. O Kevin Vázquez dos entrenadores chaman. E entonces, claro, se che justo ao Liverpool, e a mellor dis, voy a mandar 20 euros. Por exemplo, a min, se me entrega ahora unha estafa que pon son Rafa Benítez, faltame 20 euros po billete. Aí tienes, te compro yo el avión. Para marchar do Celta. Vai te pondes, salga de los huevos, pero non volver. Vale, pois isto todo faime... A non ser que sea amigo de Kevin Vázquez. Entonces Rafa Benítez, bien. Chamelle Rafa Benítez e me gusta un pouco. O Rafa Benítez. Porque Rafa chus puntos todo. Que, bueno, a mí fai moita gracia o tema este das estafas todas, porque tamén hai moitas estafas tamén que lle mandan bueno, mándanos a lo loco, entonces ti chega un mensaje e ponche, hola mamá, me he quedado sin dinero, si puedes mándame máis. Sí. Claro, a miña nai manda ese mensaje en perfecto castellano Xa non sospecha. e non sospecha, aparte nunca teño cartos e di, cal é a novedade? E tampouco sospecha. Entonces as estafas hai que... Pode ser que a túa nai chegue un mensaje de mamá, estoy sin dinero, por favor mándame 20 euros e túa nai lle mande pois tomas polo cu. Nos gastaras en cubantos. Señora, que son un estafador. Ai, perdone, pensei que era a miña filla. Logo mando. Pois mira, ocurreseme unha cousa. Vamos a facer as nosas estafas. Ai, perdona, sabes que a mí unha vez chegoume unha estafa? Era rollo... El cuadro que non le pude entregar el cuadro. E eu, hostia, un cuadro. Bueno, é que non é gracioso, pero é unha estafa moi mala, non? Un cuadro. E outra vez, quedamos ayer para a clase de yoga e non viniste. Penso que che mandan un mensaje. Un mensaje, e sempre é unha chica atractiva. Pero SMS. WhatsApp. WhatsApp. Sí? Bueno. A mí chegame WhatsApp, así. A mí nunca me chegou unha estafa por WhatsApp. Ah, non? Chegabanche por Instagram. Por Instagram, no, por Instagram chegábanme sugar daddies que querían que eu fora a súa sugar baby e máis xente que quere que lle mande fotos de pés. Estafas. Estafas. Total. Vamos a facer unha especie de xogo, vale? Avisar que íbamos a facer isto? No. Bueno, no, justo é máis improvisado, porque hoxe decidimos non preparar nada e non vamos preparar nada. Entonces, vamos a facer como que somos estafadores, vale? E temos que dicir como sería o noso mensaje, pero eu vouche dicir por quen te tens que facer pasar.
Vale, por exemplo, Non me gusta porque ti ter ventaxa. Por qué? Porque estafar ao final é mentir. Sí, E ti vives da mentira. eso es verdad. Entón, Cada imagínate, palabra que dices mentira. si eu che digo que tens que facer unha estafa facéndote pasar por Shakira, como sería esa estafa? Sería: hola, soy Shakira. Queres quedar a falar mal de Piqué? Manda 20 euros. Tens que acordar de pedir cartos. É unha estafa, agora. Eu primeiro enganchos así e despois xe lle pido os cartos. Eu creo que é como esta xente que se facía pasar por Brad Pitt para e que dicían que eran parexa, non? Que eran parexa de Brad Pitt. Eu creo que se chega un mensaje que pon: soy Shakira, quero quedar a falar mal de Piqué, moi probablemente sea verdad. Porque a ti non fai outra cousa. Cola, verdad? Sí. Eu daríalle os cartos. Ou daríalle os cartos en plan: mándoche 20 euros e calas un pouquiño. Porque estás facendo que me caia ben Piqué. Algo que pensaba impensable. Vale, ahora dime ti. Teño que dicir eu alguén. Alguén por quen me teño que facer pasar. Vale, eres a ministra de Hacienda. Teño que facerme pasar pola ministra de Hacienda. Pois o mensaje sería: hola, querido contribuyente. Soy la ministra Montero. Resulta que Carla do todo mal non pagou os seus impuestos. Pode usted pagarlos por ella? Eu creo que eso cola. O malo é que te conocen e ninguén quer dar cartos por ti. Bueno, pero dalle pena a ministra, joder. Ao mellor aparece un porque di o mensaje tamén di: é que se non teño que poñelo seu do meu bolsillo, sería unha pena. Podendo poñelo susto. Eu creo que sí, está ben. Está perfecto. Teste que facer pasar como estafador por un sugar daddy. Hola, vin o teu perfil e enamoráchesme. Os teus ollos fan que perda o sentido. Tan desnortado estou que me pedín: se me podes dar 20 euros para o autobús de volta, poderíamos ter unha relación. Sempre tuyo. Oye, perfecto, para non haberlo entendido está moi ben. Claro que entendín todo. Vale. Tens que facerte pasar por Sebastián Yatra. Perdón. Sabes por que te digo non? Para que teña que falar colombiano, non? No, No. Pero bueno, si queres, verdad. Era colombiano, tipo. Sí, sabes o que fixo Sebastián Yatra? Deixou a Aitana. Dixo unhas declaracións esta semana que dixo: tuve que deixar a Aitana porque eu despois dun ano empezas a entrar ganas de ser infiel. Sí, algo como así. que metei un picorcito aí. Hostia, teño que estafar facéndome pasar por Sebastián Yatra. Joder, non é fácil, Bueno, sería un rollo de: hola, mi chimba. Falan así, non? Hola, mi chimba. Llevo un año ya de relación con una persona y la quiero mucho, pero necesito escapar y zumbarme a alguien. ¿Me das dinero para condones? Porque infiel sí, pero con precaución. Podría ser Sebastián Yatra. Pasa que é unha estafa de poquito. Bueno, despois metería yo un... Mándame mandoche un euro e colles dos que hai fora da farmacia. Onde vale un euro? Os da máquina non vale un euro. Claro, Es que yo ando follar. Estás sacando uns temas que non impotero. Un euro, digo, un euro non pagas un café, siquiera. Como vas pagar un polvo? O polvo non se paga, eso estamos entrando nunha dinámica que é moi fea, O material para. O material para é gratis. Para follar. O látex. No. Vale. A ver, dime outro. Vale, pois ti tes que ser un estafador que se fai pasar por un cuñado. Tes que dicir como que eres o cuñado desa persona que recibe o mensaje. Hola, meu. Son eu, teu cuñado. A ver se espabilas un pouco, que últimamente non faz nada a dereitas. Era por si que se me dar 50 euros non vou comer o domingo. Hostia. Entran todos directos. Oye, mira, vou te digo cousa. Nótese que é estafa, pero merece pena arriesgar. Claro, como... Sí. Sí, a Sí, que son 50 euros. A verdade A que cambio sí. dun domingo de tranquilidade. A verdad? Vale, teste que facer pasar por Spiderman. Por Spiderman. Sí. Estou che poñendo moi fácil e ti estás sendo un poquito capullo. Continuación, hijo de puta, seguirá hijo de puta. Vale, Spiderman, eu son Spiderman. O mensaje sería como: hola. Ese é Batman.
Pues entonces sería: ¡Ey! ¡Ey, son Spiderman! Pero unha cosa que che quería dicir eu, capitán, que? Sí. Pero... Estás te rindo de mí? Por qué? Efectivamente. Ti sabes que son mensajes de texto, non? Pero... Non tens que imitar a voz. Pero... Porque vamos a escribir para Pero esta voz. no, coita, aquí hai unha explicación. Spiderman manda audio porque está colgado da súa tela de araña. Vale. Entón sería como: ¡Ey, que mira, que mando un audio porque estou aquí colgado dun edificio en Manhattan! Si puderas mandarme 50 euros que se me está acabando a tela de araña, agradecíacho, porque si no, no puedo combatir el mal. Y el mal va a chegar a Galicia, a Culleredo, concretamente, porque tú eres de Culleredo, verdad? Ala, chao. Me parece E a mellor eres de Boiro, xa se che jodeu. Pero tampouco queres crimen para Culleredo. Claro. Eu mandaríos. Espera, faltoulle dicir a Spiderman: me dice mi sentido arácnido que eres buena persona. Ai, apelando a lo sentimental. Vai, os sentimientos. Como Spiderman. dicindo, si non nos mandas eres un hijo de puta. Claro, e que lle fai o sentido arácnido a Spiderman. Moi correcto. É que son un genio. Eres de la estafa e de la mentira. Prácticamente son un genio. Vale, teste que facer pasar por Pablo Motos. Bueno, xa fai un pouco esa estafa todos os jueves, todos os días cando di, sabe usted que é lo que quiero? Hola, son Pablo Motos. Reconocerásme por pequeno é pelirrojo. Como ahora non se pode facer chiste nin de maricón nin de enanos, a cousa super apretada. Entonces, se queres que siga habendo a ciencia, que é algo importantísimo, que lle está salvando a vida a moita xente e que están aprendendo os nenos moitísimo, terme que mandar 1.000 millóns de euros. Si non, mato a trancas. A tranca. A trancas? No, home, a formiga trancas. Vale. A barrancas. Espero un cordial saludo. El más guapo de España. Oye, chapó, Porque aparte espero un cordial saludo, é como, es normal, ten que ser Claro. Muy bien, muy bien. Lo clavé. Joder, espectacular. Aí te toca. Queres seguir o programa? Sí. Teste que facer pasar por... A ver. Está tirando da ruleta. Belén Esteban. Ti estás me dicindo todo xente que queres audios, verdad? Belén Esteban sería como... Vamos a ver. Sería un rollo de... Perdona, que el hijo de puta de mi representante me debe 7.353.000 euros. Así que todo aquí que nena no me come el pollo, me deben dineros, ¡págame! Lo siento, te tocó a ti, ¡págame! Por cierto, o torero este con que me lié, hijo de puta. Así que era él. Y no quiero hablar más, pero hijo de puta. Sí, perfecto, porque nunca queres falar, pero ao final. Sí. Y no me hablo, y yo... Y mando emoticón cerrándose a boca. Fai moito eso, Belén Esteban. Nunca vi eso. Faz o audio, faz o emoticono. Está moi ben. Ti vas a ter unha estafa con produción, Coño, é que hai que estar á altura da inteligencia artificial. Intenta estar á altura da inteligencia, sin artificios. Tens razón. A ver se és capaz. Con eso non ímonos conformar. Queres facer máis? Non sei, o que ti queiras. É o teu programa. Tens razón. Veña, tes que facer unha estafa facéndote pasar por Bertín Osborne. ¡Hombre! A verdade é que estou xogando con fuego, Que te iba a decir, guapísima? Que tengo un problemita. Poquimito, si non hai que mandar audios. Que te iba a decir, guapísima? Que se me complicou aquí o tema da paternidade. Que ao final... Si me tes 20 ou 40 fillos, se me queda frío. Sí. Foi para divertir con o barrio, non me queda frío. Non me queda frío. Foi como cando ves un fantasma. Hostia, Bertín Osborne. Sí, a verdade que sí. Tremendo fantasma tamén. Claro.
¿Qué estaba diciendo? Ah, hola guapísima, soy Bertín, tú ya sabes. Aquella noche que estuvimos juntos me quedé embarazado. Mándame 1.000 euros, o si no, paternidad y me tienes que pasar una manutención, que a mí ya me pasó. Hasta luego, Bertín Osborne, o doutor. Non é o doutor. Pois moi ben. Non sei. Ai, vale, pois eu creo que si é que así cola a estafa. Eu creo que tamén. Bueno, pois eu por min creo que xa está. Teste que facer pasar por Kim Barreiros. Kim Barreiros é o de... Eu gosto de mamar Spitz de cabritinha. O dos peitos de cabritiña, hostia, mi hijo destes me... Hola! Mas eu son Kim Barreiros, o dos peitos de cabritiña. Como comprenderás esta miña única canción e a esgaia non paga tanto dinheiro, se me pode dar unha axudinha de, eu que sei, 50.000 euros, agradezo, obrigada. Está moi ben. Pero tiñas a juego o de estou cansado de mamar nos peitos da cabritinha. Se me puidera mandar 20 euros, tomaba un café. Pois eu creo que xa está. Xa estaría. Eu creo que si estamos dando moitas ideas aos estafadores. De feito, eu nunca me gusta cando salen na televisión reporteros dicindo estas son as técnicas que usan os ladrones para roubar. E enséñanas, que é como, non dar ideas. E nós estamos facendo eso, non me gusta nada. Entón, nós, a partir de agora, imos a dar técnicas para roubar, pero que salen mal. Como salen? Por exemplo, vas a roubar timbrantes. E os pillen. E chama a policía. Sí. Porque así están avisados e eles, como son uns vagos, non van e... Ai, non, para, que se pode pasar. Pois nada, eu creo que por mí xa estaría. Quero dicir unha cousa para pechar o programa, que é que esta semana tomamos bastante traballo. Xa avisamos a semana pasada que ao mellor non facíamos programa porque estamos tendo bastante traballo. E fixámoslo porque nos sentimos presionados por unha mensaje. Eu, polo menos... Vou dicir unha cousa, mira, e ao mellor gáname un bofetón, pero... Fabián, eres un puerco. Lo siento, porque eu estou feito polvo. A ver, deixame contalo. Fabián, ai, quero programa. Podo contalo. E eu quero a Scarlett Johansson aquí Podo contalo. Fillos. Deixasme contalo, porque senón non se entende. Perdón. E nós esta semana resulta que non íamos facer programa porque estamos moi cansados e temos moito que traballar e xa o avisamos a semana pasada. Que pasa? Cando xa estábamos a punto de tomar a decisión de que esta semana non hai programa e non pasa nada, non nos sentimos mal, abro o Instagram e vexo un mensaje privado dun chaval que chaman Fabián que puñía: estamos esperando o programa desta semana. Estás ti solo, Fabián, estás ti solo, pero sentímonos mal e viñamos gravar sin preparar absolutamente nada. Collimos aí un par de noticias e mensajes e a funcionar. Entonces, bueno, claro que se sepa. E perdón, que o fixamos por presión e cunha pistola no peito. Porque este chaval nos dixo que o programa desta semana que estou esperando por él. Bueno. E como me tocó al corazoncito e así años que non me dicían algo tan bonito e que tiña unha relación tan larga con alguén, pois por eso fixamos o programa. Para Fabián. Bueno, para Fabián, mas para Jorge, o chaval recién nacido. Mini chicorita. O mini chicorita. Entonces nada, listo, non? Podo ir para a cama xa. Podes ir para a cama, por mí xa estaría. Vemos a semana que ven, chausilles. Adelgazastes 15 kilos. Xa che sirve mellor o chándal despois de gravar isto. Eu por os meus chicoritas me caigo muerto. Te desnutres. Me caigo muerto en este mes. Te desnutres. Prefiero morir a fallarlle. Ahora... Pensei que prefiero morir a follar. Xa está, tal vai.